O Concello de Chantada recibiu este martes o galardón de Vilas en Flor nunha gala celebrada no auditorio da localidade. Nela entregáronse as distincións o tempo que se tentaron poñer en valor os beneficios dos espazos verdes urbanos, non só pola imaxe dos concellos e os beneficios que achegan á saúde dos veciños, senón tamén porque teñen unha rendibilidade económica, tal e como explicou Pedro Calaza, director de Vilas en Flor Galicia, durante a súa intervención cando explicou que cada metro cadrado de parques e xardíns supón un impacto total de 10,85 euros ao ano. No es una iniciativa o un movimiento de mero ornato, no solo de estética, son muchas más cosas. Obviamente sí valora la estética y la mejora de los espacios verdes, pero también valora otro tipo de cosas, ¿no? Como la gestión sostenible, la educación, la promoción del conocimiento, la interacción con los vecinos, con los ciudadanos, etc. Se trata, por tanto, de un programa que quiere mostrar y poner en valor tanto la riqueza natural como del paisaje, más o menos antrópico, del territorio. En cierta medida, esta iniciativa, que ahora veremos que no es una iniciativa inventada en Galicia, que sino es copiada o desarrollada a imagen de otras nacionales e internacionales, insiste en la promoción y la mejora y puesta en valor de los espacios verdes, ¿no? Pero para un fin muy concreto, no es el tema, como decía antes, de medio ornato, es para promover sobre todo lo que es el bienestar y la salud pública, ¿no? Obviamente promueve la cohesión social. Había un filósofo norteamericano, Henry Thoreau, que decía que las ciudades, las villas, son sitios donde mucha gente vive junta, pero realmente se sienten solos. El tema de la incohesión social es uno de los mayores problemas que hay en el siglo XXI. Pues precisamente esta iniciativa, Movimiento de Villas en Flor, persigue la mejora integral de lo que es la cohesión social, ¿no? Obviamente también tiene en cuenta la parte estética, la mejora integral del municipio, sus encantos, no solo para los vecinos, sino tamén para o turismo. Vilas en Flor é unha iniciativa pola mellora ambiental, social e económica dos concellos galegos impulsada pola Fundación Juana de Vega en colaboración coa Asociación de Viveiristas do Noroeste e a Asociación Galega de Empresas de Xardinería. Deu a Chantada e a Allariz 4 flores de honra, a máxima son 5, mentres que Caldas de Reis levou 3 e Betanzos 2 flores de honra. Pola súa banda, o Concello de Ortigueira acadou unha flor. Os representantes dos concellos participantes, Manuel Lorenzo Varela, alcalde de Chantada, Cristina Cid Fernández, alcaldesa de Allariz, Juan Manuel Rey, alcalde de Caldas de Reis, Diego Fernández, tenente de alcalde de Betanzos e Juan Penabaz Muras, alcalde de Ortigueira, recolleron os diplomas. O rexedor chantadino e cada un dos galardoados interviñeron nesta gala. No seu caso, Varela reivindicou o labor do equipo que fixo posible chegar a este recoñecemento polo coidado e deseño dos xardíns, parques e introdución da vexetación nas rúas. Cando nos accedemos aquí á alcaldía lá polo ano 96, eu escoitaba moitas tertulias de xente de aquí de Chantada, incluso xente de fora, que nos decían que Chantada vivía de espaldas ao río. Depois oía falar tamén de investimentos que se habían feito en Allariz, no entorno do río Arnolla, nos muiños que teñen ali. Entón, eu acórdome de facer unha primeira visita. Naquele intre fun con 2 amigos. Despois, un pouquiño máis adiante, fun con unha amiga, que agora coincide que vivimos xuntos. Entón, aquilo deixoume un pouco impresionado. Bueno, pois 2 anos ou 3 despois, empezamos a traballar conxuntamente ca Diputación e ca Confederación Hidrográfica. E, bueno, pois a alma mater destos xardíns de Chantada, destas zonas verdes e do maravilloso que está, que ainda se pode mellorar, o río Asma, bueno, pois é do meu compañeiro de Medio Ambiente, Parques e Xardíns, que é José Castor. Pero, conxuntamente con José Castor, eu cando estaba escoitando a Isabel, e decía de un tal Lenot, me parece que é francés, nós temos un Lenot particular que é Lenot Varela Pérez, que debe andar por aí. É Modesto, non é Lenot, é Modesto Varela Pérez, que conxuntamente co seu equipo de jardinería, bueno, pois o que fai é, conxuntamente con eso e con outra xente que nos lle aportamos a través de obradoiros de emprego e outras persoas que collemos tamén a través da Xunta, con fondos da comunidade autónoma e tamén ás veces con fondos propios, porque o que está claro é unha cousa, non é só con querir adecentar o río, as zonas verdes,
os maceteiros que hai pola rúa adiante, senón o mantelos. E eu acórdome cando tuve a última conversa con Pedro e con Isabel, digo, bueno, pero nós queremos para o ano conquerir as 5 flores. Entonces, vostedes que son sabedores destas cousas, teñenos que indicar de que maneira podemos mellorar, que seguro que hai moitas formas de mellorar aínda. Eu creo que a Allariz entendeu pronto, entendeu cedo, que a calidade de vida que proyectábamos para o noso municipio iba a estar íntimamente ligada á creación de zonas verdes, de espacios verdes. E creo que entendimos pronto tamén que non só nos iban a dotar de calidade de vida esos espacios, sino que ademais para ese tecido económico que existe en Galicia e que está ligado ao sector da sardinería, ao sector da produción de planta, tamén iban a significar algúns dos proxectos que se estaban pondo en marcha en Allariz unha promoción e un revulsivo importante. Por lo tanto, íbamos a poder unir calidade de vida, íbamos a poder unir benestar con dinamización económica tamén. No acto estiveron tamén presentes Inés Santé, directora do Instituto de Estudos do Territorio en representación da Consellería de Medio Ambiente, Pilar García Porto, deputada de Cultura da Deputación de Lugo, Isabel Aguirre, directora da Escola Galega da Paisaxe da Fundación Juana de Vega, que achegou unha conferencia neste acto e foi ademais unha das integrantes do xurado do certame. Nosotros, en un contexto del siglo XXI, tenemos que apoyar esta tradición de la utilización de las plantas y de las flores. La humanidad está vinculada a la utilización de las flores, al respeto por las flores, al cariño por las flores. Y en un día como hoy me apetece, me gustaría que pudiésemos ver la importancia de los espacios verdes, así se titula la charla, dentro de una ciudad. Ya puede ser una gran ciudad o una villa pequeñita o mínima, un núcleo rural. O xurado realizou visitas técnicas a cada un destes concellos co fin de analizar os criterios que puntúan neste certame. Vilas en Flor é un programa encamiñado á posta en valor da riqueza natural e paisaxística. Con este proxecto preténdese a mellora estética e funcional do territorio mediante o recoñecemento público daquelas actuacións medioambientais enriquecidas con obras de axardinamento, ornamentación floral, mobiliario urbano e espazos lúdicos. Este é un traballo no que temos que seguir todos colaborando xuntos, a Xunta, os concellos, pero tamén os cidadáns. Entre todos temos que seguir traballando por protexer e por mellorar a paisaxe de Galicia, que é un valor único e un valor que é de todos.